Isto é a pretemporada do Compostela en Noitebra en acción. Buenas, que tal? Pero fai canto tempo me estabades buscando? Estou buscando as miñas zapatillas. Por qué? Porque vou correr. Por qué? Porque me apetece. Por qué? Pero vamos, non o sei, vamos a estar respondendo sempre. Mira onde estaba. Tiño a casa medio desordenada, pero la vida sigue siendo bonita. Estamos aquí en trance. En trance por qué? Porque vimos de comprar un libro e estánnos esperando abaixo. Vamos como descalzos, mira, cun zapato sin atar. Entonces, empezo este vídeo a toda prisa, meténdonos como no ascensor. Por qué? Porque nos gustan os planos cinemáticos. Sabes, esta transición de cine, que ti entras, apareces nunha película e de repente empeza a sonar todo. Pois como no, como tiene que ser, como la vida, ¿no? A nosotros la vida nos gusta al natural, al horizonte, a la transparencia. Y ya va un minuto de vídeo, pero bueno. Bos días. <laughs> Que estivestedes facendo este tempo, eh? Eu? Pois tal vez comín un helao, dous, fun correr, deixei de correr, volvín correr. E ahora atopámonos nesta situación. E seguimos neste plano secuencia mentres a miña veciña abre. Hola. Ai, hola. Boas tardes. Como así empezamos, eh? Bueno, e atopámonos aquí con nosas personas que nos están como esperando, ¿no? Mira, non me abren o coche. E seguimos con este plano secuencia espectacular, sensacional, dunha trascendencia bueno. El Diego se cortó el pelo. Sí, señor. Le llamaban el picaflor de las Bertamiranes. Hola, Carlos, Nakama, ¿Qué tal, ¿qué tal Carlos? estás? ¿Cómo estás? No tenías prisa hoy? Tiña prisa, pero la prisa se va. No sé qué estoy diciendo. Bueno, toma dos. No tenías prisa hoy. Tenía, porque si no tenemos prisa no corremos rápido. Claro. Es todo unha relación. Eu pensei que xa estabas na casa. Suso e son amante do running e a cerveza. Bueno, está aquí Carlos mentras eu mato os zapatos. Mira, son verdes e se llaman Nimbus. Por qué? Porque somos una puta nube que vuela. Outra A vez, tope con vos. Vamos ir a... De Arca a Santiago. Mira, a movida de atar os zapatos é que hai que desatalos. Señor Carlos Fraga, que heredou as súas dotes de atletismo como o político cazaba votos. Non ten nin puta gracia, bueno, pero non fai falta que estemos simpáticos todos os días. ¿Quién le dice una cacha a la otra? No te pases de la raya. É un cocainómano tamén. Hola, son Carlos, gústame o queixo. E bebo viño os domingos. Son Carlos, tamén gústame o queixo, pero non bebo viño os domingos. Cando bebes viño? Que bebes aparte de auga? Non sei. Café. Cerveza tamén tomo. Acordádesvos de Sandá? Fixo un churrasco e non nos invitou. Empezamos a correr porque la vida se nos va. Escoitastes algunha vez esa frase que di quen voa alto, voa mellor? Pois esas son as pistas de Lavacolla. Non sei se algunha vez soñastes con coller un avión e improvisar. Tal vez unha vida nova ou un viaxe ou unha aventura. Bo sitio para que bailen novas perspectivas da vida, <laughs> que é importante telas. Sí. Queda reventado. Boa ruta. Eu que sei, eu teño cena na casa, non creo que cene moito. Este hombre sempre se queja de todo. Anda. Estas son as típicas persoas maiores que Hola. cando acaban a chamada non saben colgar o Non teléfono. saben, es que son burrísimos. Hola, chicos. Guapos. Pero xa son liando. Aquí distrito para coche de José. Somos trancas y barrancas. Mira, está ahí, lo día. Que es un ruso haciendo una empanada? Potín, Un ruso haciendo empanadas, te imaginas? Reputín. It's entertaining. Tará. Ahora destes con el clavo, eh. A ver, unha parada. Hoy tes que esperar media hora. Salud. Media hora non me espero. La empanada, Outra A vez. tope con vos. E así remata o adestramento de hoxe. Entretido, apaixoante, duro, porque adestrar é duro, temos que esperar ao ascensor. Primeiro día de pretemporada. Cal será a próxima aventura? E a túa? Acompáñasme a casa?